Esta pode ser a futura imaxe do Porto do Xufres e a construción dunha segunda nave para unha mariña seca impulsada por unha empresa privada continúa adiante. O Concello, o sector do mar e outros colectivos reaccionan a este proxecto amosando o seu rexeitamento. A nave, que se asentaría sobre terreos portuarios, conta co visto bo de Portos de Galicia e licenza por parte do Concello porque, indica o alcalde, de non concederlla a Xunta de Goberno local estaría prevaricando. Con todo, o Goberno local maniféstase contrario á súa construción. É un acto completamente lesivo para os intereses dos sectores productivos daqui da Illa de Arousa, que, como sabedes, somos un pobo eminentemente mariñeiro que se dedica ao marisqueo e á agricultura, e tamén que nos preocupa dun xeito máis alá do productivo, que é o medioambiental. O alcalde entende que hai outros usos máis necesarios para este espazo que dean resposta ás necesidades do sector do mar, un argumento que comparte a Confraría Insular e as asociacións de mexilloeiros. Vamos moito tempo xa reivindicando espacios onde poder ubicar algún tipo de servicios para os mariñeiros, xa que é triste velos detrás da lonja desnudándose e cambiándose ali porque non teñen un sitio onde poder facelo. Entendemos que o suelo público ten que ser para a xente do mar e non entendemos que sea entregado desta maneira a unha empresa privada. E acusan a Portos de non pensar nunca nos intereses do sector. A illa está un pouco tirada da man de Dios por parte de Portos, que levamos moitos anos solicitando o pantalán para os barcos e se fixo cando se fixo, co dique de abrigo que se fixo non o que solicitábamos todos. Portos só se mira polos cartos. Chegas a calquera reunión deles e presumen do noso patrimonio. O patrimonio é de todos, pero os barcos son nosos. Ollo ao plato e ollo ao gato. Ademais, preocupa o impacto medioambiental que pode supoñer para a illa a construción desta infraestrutura. Nós temos a oportunidade de acceder a esas axudas de resiliencia ao cambio climático e accións destas características botan pola borda proxectos de interese xeral. Mañá ás 5:30 da tarde, nesta esplanada de Aguiuncho, onde se pretende facer a nave, vaise celebrar unha concentración de rexeitamento. O Goberno local non descarta incluso recorrer á xustiza a través dun posible contencioso administrativo contra o proxecto. Dende Portos de Galicia, pola súa banda, argumentan que a concesión e a tramitación conta con todos os requisitos legais e que non se recibiu ningún tipo de alegación na súa fase de exposición pública.